Ola, eu chámome Zaira, son natural de Ardaña, unha parroquia no concello de Carballo, pero desde hai uns anos vivo aquí, vivo en Rebordechán, no concello de Crecente. Tamén traballo aquí, traballo desde a casa, eu son socia dunha cooperativa de xestión cultural, Maos Innovación Social, que ten a súa sede en Compostela. Rebordechán é unha aldea onde vivimos ao redor de 50 persoas, máis ou menos. Eu mudeime aquí coa miña parella hai case 3 anos. E a verdade é que unha das cousas que máis me gusta é a implicación da xente por facer que a aldea siga con vida. Fanse moitísimas festas, fanse diferentes celebracións e fais un grande esforzo por crear un pouco esa comunidade, ainda que seamos unha aldea tan pequena. Si que é certo que vivir no rural tamén ten as súas limitacións. Sempre hai que facer un esforzo un pouquiño maior porque os servizos moitas veces son ilimitados e é un estilo de vida tamén moi diferente ao que podes vivir nunha cidade. Eu fixen esta aposta por vivir aquí porque eu creo que realmente merece a pena este cambio. Aínda que eu me criei na aldea, os meus pais, o meu pai e a miña nai sempre traballaron na vila, entón eles xa non teñen tanto esa relación tan directa, pois, por exemplo, coa horta, que sí que tiñan os meus avós que viviron toda a vida diso. Entón, a miña relación tampouco é tan directa con todo isto. Sí que é certo que despois, máis adiante, miña nai xa con máis ou menos 50 anos, ela decidiu facer unha aposta por unha horta en ecolóxico e entón aí sí que volveu a beber desa tradición, volveu atrás a coñecer moitísimas cousas para levar adiante este proxecto e eu creo que é aí un pouco cara o que hai que mirar, non? Eu penso que temos que coñecer e beber da nosa tradición para seguir adiante, para que cada unha de nós vaya dando os seus pasiños e facendo o seu camiño. Eu son socia dunha cooperativa de xestión cultural e, marcámonos dentro da economía social porque para nós o máis importante é poñer o foco nas persoas, non? É dicir, a min eso permíteme facer a aposta polo tipo de vida que quero facer, é dicir, no meu caso, vivir no rural, as miñas compañeiras permítelles conciliar o laboral e o familiar, unha conciliación real, e un pouco, tamén esta aposta, non por formar parte da economía social, é porque para nós é moi importante intentar aportar algo á comunidade, á sociedade, e un pouco a nosa idea sería conseguir esa transformación social a través da cultura. Eu creo que sigue habendo un estereotipo bastante grande ao redor do que é a muller rural. Sempre se identifica moito con, mulleres maiores, mulleres que se dedican ao campo, e eu penso que non é así. Eu quero pensar que cada vez hai máis mulleres apostando por vivir no rural e vivir dunha forma diferente. Creo tamén que ao final cada muller rural é un modelo de muller rural, porque todas somos diferentes e todas aportamos no rural desde diferentes ámbitos ou desde diferentes ópticas.